aquí hasta final de curso, las conferencias organizadas por la sección de ciencias, y todas ellas, desde un punto de vista o desde otra, van a estar encaminadas a hablarnos de la luz. Hoy, la primera conferencia en este plan es del profesor Salva Bará y lo va a presentar un amigo del Ateneo, el profesor Jorge Mira. Os dejo con él, pero al profesor Salva Bará le quiero decir una cosa. Bienvenido. Bueno, pois eu agradezo ser considerado un amigo do Ateneo e para mí é un placer estar aquí. Últimamente veño, bueno, nos últimos anos veño de cando en vez, pero neste caso é para unha ocasión moi grata. Bueno, sempre é grato vir, pero máis para presentar a persoa que está á miña dereita. Vamos a empezar pola coordenada esencial. Pois, o doutor Salvador Xurxo Baraviñas, profesor titular da área de óptica do Departamento de Física Aplicada da Universidade de Santiago de Compostela. E isto, bueno, pois é a coordenada central. Pero, para falarmos cumpridamente de Salva Bará, compre pois dar outras coordenadas máis importantes. É que estamos a falar dun gran investigador, dun excepcional docente e tamén quero dicir que é un gran motor social, un gran axente social a través da ciencia, como van a poder ver aquí. Van a poder tamén comprobar que as súas dotes para comunicar son excepcionais, dotes que pon en práctica, sobre todo, o seu labor docente. Como anterior director do Departamento de Física Aplicada, teño que dicir, ainda que isto non vou a detalles, porque son datos secretos, os alumnos votan cada ano pois, o rendemento dos profesores, e teño que dicir que o profesor Salva Bará sempre estivo en posición destacadísima nun departamento de Física Aplicada que é o máis grande da Universidade de Santiago, ademais con moitos alumnos votando, porque non é o mesmo votar unha materia con 40 alumnos que votar unha materia con 3 alumnos. Entón, teño que dicir que cando el día se sentise, se decía, este home ten algo especial porque non é normal que tanta xente lle vote tanto. Lóxicamente, cando un pon a orella polos pasillos das facultades, pois ve que iso é correcto, que os alumnos pois, disfrutan moito nas súas clases e algo debe ter para que queden todos tan contentos e falen maravillas da súa capacidade de transmisión. Pero que, ademais, é unha persoa que se dedica casi que en corpo a alma ao seu traballo investigador, que abrangue moitísimas parcelas do que diría sendo a óptica, pero ademais unha visión transversal casi renacentista, que vai desde temas puntuais ata cousas máis xerais, como por exemplo esta que estou a falar. É pois, unha mestura de brillante e erudito, porque sabe de todo. Cando tiña algún tipo de dúbidas deste tema, sei que levanta o teléfono, ele sabe o ben, e dou moita veces a vara, e responde ao momento, sen ningún tipo de dúbidas, e ademais ten solucións moi creativas. Pero isto quedaría, pois, no plano académico, non? Pois, un currículum investigador moi potente, un currículum docente pois, moi aclamado. Tamén tivo unha destacadísima participación na xestión universitaria, porque ele foi vicerreitor no goberno de Ramón Villares. Se lembra algún de vostedes, pois Villares gobernou do 90 ao 94. E se ven, pois, o aspecto que ten, isto fai 25 anos, non tiñas ni 30 anos cando te nomearon vicerreitor. Por aí andabas, non? Entón, saben que, mesmo precoz, para a alta xestión universitaria. Pero o que a mí máis me chama a atención é esa capacidade que ten de ser motor social, de axente social. Está detrás de moitísimas iniciativas cidadáns. O que pasa é que non se nota porque ele non lle gusta nin aparecer nas fotos. Agora mesmo estábamos aquí para facer as fotos para voz e para o correo, e claro, xa sabemos que ele non lle gusta aparecer nas fotos, non? Pero bueno, o seu labor queda aí. Hai moitas iniciativas que se fan grazas ao seu impulso ou grazas á súa participación moi destacada, e esta é unha delas. Saben, se algún de vostedes ven da zona rural, que unha das expresións típicas que había para os alcaldes era poñer farolas en certos sitios. E iso que parecía tan bo, pois non é tan bo. E de un tempo a esta parte, estáse a poñer en riba da mesa o problema da contaminación lumínica. En Galicia, en concreto,
hai uns meses fixo mesmo unha declaración no Parlamento de Galicia, pois recoñecendo este problema, declaración detrás da cal está o noso convidado deste hoxe, e tamén está detrás de moitas das iniciativas que se están a desenvolver para acoutar espazos virxes para a observación astronómica. É que, para él, xunto coa óptica, a astronomía é unha das súas paixóns. Pois, como poderán imaginar, pois, todas estas capacidades tiñen que ser explotadas pola recién nacida serie científica da editorial universitaria. Esa, pois, podo anunciarles que dentro de 1 ou 2 semanas sairá publicado o segundo libro desa serie científica da colección de divulgación da USC, que terá por título E fixemos a luz, cuso autor é Salva Bará, libro que ademais pois, segue a serie que comenzábamos hai un ano. Trouxemos aquí tamén o seu autor, o profesor José Edelstein, que nos falou do universo, a máis da relatividade xeral. Bueno, pois esa serie continúa dentro de uns 15 días máis ou menos con este libro de Salva Bará, que espero que, pois, por lo menos se meta unha ollada, e se xa non, pois merquen, que temos que aquí tamén fomentar que haga todo un percorrido, non? E, bueno, pois, van poder comprobar, a rematosa, pois, a capacidade didáctica, e, sobre todo, pensen que moitas das cosas que eu está contando, estás contando como propio creador deses contidos. É dicir, a sensibilidade con isto da contaminación lumínica en Galicia era moi pouca, ou era casi inexistente, ata a chegada de Salva Bará. Eu sei que ele vai parecer un pouco exagerado que diga isto, pero é verdade, porque en realidad estas cosas, se non as movese ele, ao nivel que as moviu, non estarían no punto que están. Entón, bueno, pois agora, transmitirche, pois, o agradecemento do Ateneo, e estou seguro que lles vai encantar a tua charla. Moi boas tardes, encantadísimo, de verdade, estar con todos vos e de encontrar caras conhecidas que había tempo que non vía, vellos amigos e tamén xente nova. Jorge prometeume que hoxe se iba a moderar, normalmente fai este tipo de cousas, cargar de bombo, e despois me pongo unha situación dificilísima, porque para estar ao nivel do que das louganzas que me bota de cando en vez, vamos, hai que gastar hai que usar adrenalina, mete un pouco de presión. Nin a mitad, son investigador na área de óptica e, como comentaba Jorge, e iso sí que é certo, apaixóname a luz, apaixóname as estrelas, apaixóname o correlato da luz, que é a escuridade, e o correlato do día, que é a noite. E quería comentaros hoxe algunhas cousas sobre un tema que seguramente veríades nos medios de comunicación e do que cada vez se fala máis, que é a contaminación lumínica. É un tema relativamente novo, porque hasta hai pouco tempo non asociábamos unha palabra que pode ser así algo negativa como contaminación á luz. A luz ten unha connotación positiva. Ter luces, o século das luces, iluminar un asunto, botar luz sobre algo, todo iso é como algo bo. E a luz é fenomenal. A luz é fenomenal. E a oscuridade tamén é fenomenal. E nos vivimos nun planeta que durante centos e centos de millóns de anos, en cada lugar do mundo, foi experimentando un ciclo de luz e oscuridade periódico e continuo e bastante estable ao longo do tempo. Non somos unha especie animal que vimos dun proceso evolutivo que ocorreu en condiciones de luz e oscuridade. O que pasa é que os humanos somos fundamentalmente diurnos, ainda que os estudantes da Universidade de Santiago de Compostela poden ser considerados como unha excepción a ese comportamento, e para nos a noite pois é como un espacio morto. Bueno, a noite se utiliza para actividades culturais, para hostelería, estar na casa, pero non é a vida real, a vida de traballo, a vida de relación social, o que consideramos vida de calendario, ocorre basicamente polo día, a vida civil. Eso fixo que os humanos fosemos considerando a noite como ese espacio de tempo que está aí, no que descansamos, nos dedicamos a actividades privadas e, en todo caso, no que o mundo separa. Os humanos non nos decatamos de que o mundo non se para pola noite e de que a maior parte do mundo está tremendamente activo a esas horas. Non sei canto tempo hai que non bichedes un ceo cheo de estrelas, desos nos que te perdes. A mellor o bichedes hai pouco porque coincidiu
que viaxaxedes a algún lugar de Galicia, do norte de Portugal, ou calquer outro lugar do mundo, no que o ceo sexa todavía un ceo aí, un ceo puro. Isto é Pena Trevinca, é a zona da Veiga, Concello da Veiga, cerca da raya con Castela. Esta é unha foto de Óscar Menco, que é un rapaz da Coruña que fai unhas fotos do ceo tremendas, e deixou a cámara collendo a luz durante un tempo e as estrelas se foron movendo. Podedes imaginarvos que na puntiña de cada uno deses segmentos había unha estrela cando ele estaba vendo. Eu non sei canto tempo hai que non vedes un ceo así, reflectido nunha das lagoas de Pena Trevinca, ou que non vedes a Vía Láctea así. Este é o fotógrafo, é Óscar abrazando a Vía Láctea. Oxe, a Vía Láctea non se ve desde muitísimos sitios. A Vía Láctea os peregrinos non a utilizaron nunca para vir a Santiago, porque a Vía Láctea apunta para sitios distintos e un peregrino se fiase da Vía Láctea acababa en Cádiz antes que acabar en Compostela. Creo que os peregrinos chegaban aquí preguntando que como sempre se chegou aos sitios en este mundo, ¿no? Por donde se vai a Santiago. Pero para a nosa cultura e para moitas outras culturas do mundo, a Vía Láctea foi sempre un camiño ou foi sempre un río. E foi sempre parte da paisaxe. Hoxe, desde moitísimos lugares do mundo, a Vía Láctea non se pode ver. É bastante triste que non podemos ver a Vía Láctea normalmente desde Santiago de Compostela. Ainda que do Cobo, que ten ollo de lince, asegura que algunha vez, subido a algunha terraza do ensanche, foi quen de albiscala en alguna clara noite de inverno. Pois a Vía Láctea non a podemos ver desde aquí. Non podemos ver a nosa galaxia. Os 100.000 millóns de estrelas dos que formamos parte, a parte do universo na que nacimos, a parte do universo na que a vida se desenvolveu. Esta é outra foto tamén de Pena Trevinca. Están aí cos coches os astrónomos observando o ceo e aí tedes a bóveda celeste chea de estrelas, coa Vía Láctea por encima, e constelacións como Orión, Cisne e tantas outras tan fermosas. Hoxe, se vos cadra de vivir en Compostela, que non é o peor sitio para vivir nin para ver o ceo, ou na Coruña, por exemplo, o ceo que teredes é este, desde a zona das Esclavas. Isto é que podedes ver unha noite normal se mirades o ceo na Coruña. Se olledes o ceo desde a Praza do Obradoiro, cando están os focos que aluminan a catedral encendidos, veredes exactamente o mesmo. Non veredes prácticamente ninguna estrela. O meu barrio é o barrio de San Pedro. Desde o barrio de San Pedro, nunha zona oscura, podo contar o mellor 30 estrelas nunha noite de inverno bonita. Un ollo, unha persoa que teña vista normal, e senón as gafas ou as lentillas, debería poder ver 3.000 estrelas cada noite. 3.000 estrelas. E no meu barrio, son privilexiado porque en San Pedro temos unha iluminación relativamente sensata, non pasamos de 30 no mellor momento. Fixadevos canta paisaxe nocturna perdemos. Se non se vai un pouco lonxe das vilas, non mellora moito a cousa. Isto é Oleiros, Santa Cruz de Oleiros. 8 kilómetros de Coruña, algo así, non sei. Non mellora demasiado. Se un vai a Vigo e sube algún dos montes que hai, pode desde arriba ver algunhas estrelas e sacarlle fotos e deixa a cámara aí sacando bastante tempo. Fixados que as estrelas dan unha volta inteira en 24 horas, así que esta foto estuvo aí tempo collendo luz, pero fixados o que deslumbra a cidade. Se estuvisedes aí non o veríades así, o veríades un poquinho máis tendo, pero que as estrelas tamén as veríades máis tendas, non poderíades ver o ceo. Isto daqui é Cortegada. É Cortegada mirando para a entrada da ría, mirando para a beira norte da ría. Esta é a zona norte da illa de Cortegada. E fixadevos, hai estrelas aí arriba, pero hai un montón de luz que non nos deixa ver a mitad do ceo. Así que, se un pensa que se isto está así polo norte e mellor ir polo sur e olhar cara a Vila García desde Cortegada, se encontra con isto. Isto é pasado a medianoite. Illa de Cortegada, Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia. Fixadevos a cantidade de luz que hai na superficie da auga. Toda a vida marina na zona intermareal que dependese de ciclos de luz e escuridade, agora mesmo estará con gafas de sol, porque ten luz de sol durante todo o día e ten isto durante a noite, durante todas as noites do ano. Aquí desapareceu a noite. Para ver estrelas hoxe en Galicia, para velas ben, tedes que ir a sitios como Fontefría, na provincia de Pontevedra, na raya como Ourense. Esta é unha foto de Ricardo Lago, que é un rapaz de Vigo que saca unhas fotos fenomenais do ceo.
ou tedes que ir á zona das montañas orientais de Galicia, Trebinca, ou a zona do Caurel, Ancares, ou a zona dos Xurés, tamén algunha das illas atlánticas, e na Terra Chá de Lugo, en algunhas zonas da Chaira, podedes ver un ceo bonito. Pero cada vez podemos ver o ceo desde menos sitios. Tamén podedes ir a algún parque nacional de Estados Unidos, como este, que ten un ceo absolutamente descontante. Nos Estados Unidos teñen unha división de profesionais na rede de parques nacionais encargados de manter as estrelas e os sonidos realmente, como parte do patrimonio inmaterial asociado aos parques. Gostaríame que visedes esta foto. Antes comentaba Emilio algunhas fotos de satélite. Esta é unha foto sacada desde a Estación Espacial Internacional. Non sei se vichedes alguna vez a Estación Espacial pasar como unha estrella moi brillante, branca, que non parpadea e que pasa así como unos 5 minutos. Aí vai xente aí dentro, e teñen cámaras de fotos, e son cámaras de fotos comerciais. Isto está sacado con unha cámara de fotos comercial, non con unha cámara de fotos científica, especial e tal. Non é unha cámara cara, porque costa 4.000 euros, así, pero unha cámara que se vende nas tendas, non foi unha cámara especial. E aquí podedes ver como estaba a Península Ibérica en decembro de 2011. Estaba nublado, pero podedes ver a cantidade de luz que vai cara arriba. Parece que está incendiada a Península Ibérica. Se estivese de salir arriba na Estación Espacial, veríades que brilla algo menos. Nesta fotografía ten o brillo algo aumentado, pero non brilla demasiado menos. Pensade que a Estación Espacial se move a 30.000 km/h e para sacar unha foto, como tarde un poquinho de tempo en sacarla, a foto sai movida. Esta foto está sacada con menos de un segundo de exposición, probablemente. Quero poñervos outra que é máis impresionante todavía, tamén unha foto real, con esta trucada, que é esta de aquí. Esta é do verán de 2014. Podedes ver Portugal só porque as lámparas son de distinta cor que as que hai en España, son un pouco máis amarillentas. Podedes seguir a fronteira portuguesa casi totalmente. E fixadevos a cantidade de luz que estamos botando para arriba. Pois este é o motivo polo cal non podemos ver o ceo agora pola noite. Porque o aire brilla. O aire, cando lle dá a luz, brilla. Por iso, polo día, o ceo é azul. Dalle a luz e o aire brilla ten cor azul. Cando hai moito aire, ten cor azul. E pola noite, cando iluminamos demasiado, o aire brilla tamén. Esas fotos que vos puxen antes, onde se veía aí a Coruña que non vías ninguna estrela, son así porque as luces da cidade están facendo brillar o aire. A luz das estrelas está aí, nos chega igual. Ese brillo non para a luz das estrelas. A luz das estrelas chega igual aos nosos ollos, pero como está por encima dun fondo tan brillante, non a damos vista, porque os nosos ollos o que buscan é contrastes, buscan diferencias. Non houvese ese brillo de fondo, veríamos as estrelas brillantes sobre un ceo de veludo negro precioso como diamantes. Pero cando tes ese fondo laranxa, xa non percibes que hai estrelas detrás. E esa é a razón pola que estamos perdendo o ceo, porque estamos mandando un montón de luz para arriba. E, bueno, un pode plantexarse se unha especie intelixente se se dedica a mandar o 30% da luz que produce para arriba. Agora mesmo, nas cidades galegas, gastamos entre 2,5 millóns e 3,5 millóns de euros o ano solamente en electricidade para iluminar cada cidade. Santiago debe andar por 2,5 millóns, a Coruña por 300, Vigo por 3,5. Estamos gastando 3 millóns de euros en iluminar as nosas cidades e, de forma directa, a terceira parte, ou seja, 1 millón de euros, vai para arriba para alumbrar as panzas das gaivotas. Gaivotas que, por certo, quedan enganchadas a 200 metros de altura por encima das torres da catedral cada vez que se encenden esos grandes focos, que é unha cousa que descubrimos por casualidade desde a facultade hai un ano, mentre intentábamos facer outras medidas. Hai bandadas enteiras de gaivotas voando pola noite a uns 200 metros por encima da catedral e voando o show, como se fosen un enxame, atrapadas nas luces que hai. Algo que eu levo 35 anos en Santiago e nunca vi. Só cando estás na Praza do Obradoiro non o ves porque os focos non te deixan ver o que hai arriba, pero se ides a unha zona lanzada, como o Monte da Condesa, onde temos a facultade, vese moi ben. Non trouxen o vídeo, pero a verdade é Quería ponervos, non teño aquí claro, a ver se eu feito. Quería ponervos un vídeo. Este mundo cambiou moito. Os astronautas agora están na Estación Espacial Internacional, sacan vídeos e os colgan en YouTube.
y te mandan por Twitter o aviso. No, eso era así, antes tenías que escribir en mesa. Ahora mismo na tripulación que está na estación espacial está un astronauta italiano, Riccardo Rossi, con varios compañeros, que sacou hai exactamente unha semana este vídeo e o colgou en YouTube hai un par de días. Empeza sobrevoando Galicia, e de hai unha semana, da noite do fin de semana pasado. Había lúa chea, por eso veréis esas nubes moi bien. Están entrando por Portugal e Galicia, fixados. E mirad a cantidade de luz que botamos para o ceo. Isto pola noite se ve luz porque a lúa era lúa chea. Aí estamos nós por donde pasa o inteiro ahora. Eso de Francia. Eso de aquí en París, que non ves en nubes, veríades un tras de luz. Londres, vayas de zona de Alemania, aquilo de aquí a Italia, e para enseñarvos a luz que mandamos ao ceo, unha pena que subese alumbrado, pero bueno, este vídeo ten a ventaxa de que é un vídeo fresquillo, que de aí unha semana. Estábamos aí, seguramente vos acordades de onde estábamos aí unha semana, pois había xente pasando por encima e sacando fotos. E decía a miña nai que hai que sair peinado a rúa sempre, porque están sacando fotos desde arriba. Había moita nube de Europa Central. É moi cortiño, deixo que acabe porque ten unha vista do Mediterráneo preciosa e ao mesmo tempo que mete medo pola cantidad de luz que botamos hacia arriba. Vernos pola noite é bonito sempre. Somos unha especie que lle gusta ter luz pola noite porque de alguna forma temos defensa contra perigos que tuvimos ao longo da nosa evolución. E isto é bonito, pero ao mesmo tempo é dramático. Seguramente tamén foi bonito ver al rei Roma cando queimaron en tempos de Nerón e engañolante e non podías deixar de mirar, pero a vez que bonito é moi dramático isto. Aí entra xa na zona de Zagreb, Beograd, Balcanes e vai hacia Rusia e xa se perde. É vídeo sacado con unha cámara comercial e dándolle un pouco así de caña para que colla a luz. A luz das nubes que veíades, como vos comentaba, era a luz da lúa. Cando hai lúa e nubes, aquí vemos moi pouco, pero as nubes reflicten a lúa e desde arriba se ve así. Se estuvesedes na estación espacial, veríades un poquinho máis oscuro, non o veríades así tan clariño, pero veríades as cidades con toda a tranquilidade. De feito, polo Twitter, os astronautas saúdan a cada cidade pola que pasan e tal, porque se recoñece moi ben. Un segundillo, a ver se vos sacamos. E isto, como vos comentaba, é precioso. A mí son imaxes que me gustan, pero ten esa preciosidade de un lume no monte. Te quedas mirando as lapas, te quedas vendo como arde. Hai algo dentro de ti que resoa coa luz pola noite, moi probablemente porque nos axudou a sobrevivir ter luz pola noite, pero cando pensas é unha cousa dramática. Isto que son imaxes bonitas son tamén imaxes tremendamente dramáticas. E non é que a iluminación sexa algo malo, a luz deu-nos liberdade, fíxanos non estar atados ao ritmo de día e noite. A historia da iluminación é unha historia preciosa, hai un montón de descubrimientos científicos que hai detrás de eso de darlle un botón e que se encende unha lámpara. Non vos imaginades o complicadas que poden chegar a ser as lámparas. Non vos imaginades o complicado que pode ser unha lámpara das de sempre, das de filamento, das de 100 vatios, para que eso aguante e funcione, e canto pode investigar para eso. Hoxe, a tecnoloxía está avanzando un montón, e na casa, non sei como tedes vos, pero a maior parte de nós imos tendo de todo mezclado. Alguna bombilla incandescente que queda, alguna halóxena, alguna destas con tubos así de fluorescentes, e ahora están os LEDs aí metidos, non? A iluminación é algo fundamentalmente bo, pero como todo, se non usamos ben, pois ten inconvenientes que estamos empezando a coñecer agora. E é algo difícil de transmitir ás veces, porque para todos nos a luz é algo tan bo e tan positivo que custa traballo creer que a luz poda ter algo negativo alguna vez, non? Pois o ten. Fixados, esta é unha foto, era que estaba na portada, isto é Arteixo, é unha vila galega, como moitas, máis iluminada que Compostela. Eso que tedes aí é Vitex, aí está a nosa producindo ropa que llevamos.
E me gustaría que vos fixesedes en varias cousas desta foto. Seguramente non vos extraña demasiado. Sitios así teredes visto un montón de sitios, non é nada especial. Pero fixadevos, é unha foto que está sacada desde un sitio alto. Un sitio que se chama Encesta, un sitio que está alto. E se vos fixades, vense casi todos os farois da cidade. Iso quere decir que todas esas farolas, todos esos farois están moviendo luz para arriba. Eso estudiamos en óptica. Se tú estás en un sitio alto e un farol está máis baixo e te chega a luz, é que está para arriba. O curioso é que inventamos os farois para iluminar as rúas e para verlos, non para apuntar hacia arriba. Fixademos que se ven todos, e esta é a parte máis alta da arteixo. Todo o que está desvendo está máis abaixo. Fixademos tamén outra cousa. A luz chega hasta os segundos pisos. Eso non nos extrañará. Eu vivides en un edificio no que hai unha farola e a luz os entra pola ventana. Somos unha especie que necesita oscuridade para que a nosa fisioloxía funcione ben pola noite e temos farois ao lado da ventana do dormitorio accesos toda a noite. Fixeremos tamén que hai zonas moi iluminadas e zonas moi pouco iluminadas. Cando tes unha zona moi iluminada e unha moi pouco iluminada, a que está pouco iluminada parece que está oscurísima. Nas cidades hai cada vez máis luz, porque se no barrio de lado poñen un poquinho máis de luz, o teu parece moi oscuro, compides un pouco máis. É como a carreira de armamentos. E fixademos tamén que o ceo, como decía Chris Kiva, da Universidade Libre de Berlín, nos investigadores que traballan con nos neste tema, o ceo hoxe xa non é negro, o ceo é laranxa. E é a primeira vez na historia da humanidade en que en ambas partes do planeta o ceo é laranxa. E se só fose por ver estrelas non habría problema, pero hai moita vida que depende da cor do ceo. Vos saberá algúns de vos eso de a noite está barrida da Terra. A luz eléctrica, o primeiro experimento de iluminación para rúas, fixo aquí na Universidade de Santiago de Compostela, fixo o rector Casares en 1850, algo creo que foi, con un marco voltaico e unhas baterías, e iso convertiron despois nunha novela a principios do século XX, na que un dos personaxes decía, presa aí de asombro, do que vira, a noite está barrida da Terra, desapareceu a noite. Non sabía canta razón tiña o meu hermano Cotarelo Valledor cando escribiu esa noveliña, porque conseguimos barrer a noite da Terra. A situación actual en moitas partes do planeta se pode describir como iso. Barrimos a noite da Terra. Fixemos que desaparecese a noite. E iso fixémolo en menos de 3 generacións. En menos de 3 generacións. Que comparado con todo o que é a historia xeolóxica do planeta e a historia biolóxica é nada. Así que a xente se puxo a estudiar que cousas negativas podían ocorrer debido a isto. E aí apareceu o concepto de contaminación lumínica. Contaminación lumínica, para cando os coitedes por aí, hoxe entendémoslo como isto. Contaminación lumínica é calquera efecto negativo, calquera efecto non desexado que se derive do uso de luz artificial. Polo día ou pola noite, porque tamén os hai polo día. E quería comentarnos moi brevemente algúns dos problemas que pode plantexar a luz. Teño que recordaros que eu son físico que traballa en óptica e coa luz. Eu sou enamorado da luz. Vou vos contar cousas que son un pouco negativas da luz, pero hai moitísimas máis que son positivas. Así que, como o tempo é pouco, vou contar do que se fala menos. A mí a luz gustame moitísimo. Fixademos, a primeira cuestión relativa á iluminación das nosas cidades é que gastamos demasiado. Xa vos comentei que andamos por os 3 millóns de euros por cidade galega ao ano soamente en electricidade de faroles, soamente en electricidade. Non falamos de reparacións, mantemento e de costes laborais asociados, somente de electricidade. A nivel do mundo, as cifras así perdese un pouco, pero o planeta Terra emite luz como se pola noite houvese 4 bombillas daquelas de 100 vatios. Non sei se vos acordades, agora xa non as hai, pero as decenas, para iluminar unha sala. Bueno, como se houvese 4 bombillas de 100 vatios, toda a noite encendida, todas as noites do ano, por cada ser humano que hai no planeta. Incluídos os pequerrechos de todo, e os máis maiores, e os que hai polo medio, e os que viven en sitios sin luz. A luz está injustamente repartida tamén, como tantas outras cousas. Non vale facer así medias porque non temos a mesma luz que teñen outros. Pero para que vos faredes unha idea, por cada un de nós, por cada un de vos, hai 4 bombillas de 100 vatios encendidas permanentemente toda a noite. É certo que non é todo iluminación exterior, tamén a xente ilumina as casas, ilumina as fábricas, pero estas son máis ou menos as cifras. E iso é un número e pico
do PIB mundial no último estudo da Axencia Internacional de Enerxía que se facía. Producir esta luz, como moita se produce casi toda eléctrica e moita por tema de combustibles fósiles e iso, dá lugar a moitas emisións de gases de efecto invernadero. Aí tedes unha comparación, pero son moitas. Así que hoxe todo o mundo está buscando formas de aforrar a luz. Xa vos comentarían que os LEDs aforran luz e todo eso. Bueno, eso é verdade, pero como todas as verdades é unha verdade con bastantes peros. Así que se queredes falamos logo de LEDs. Vale, é verdade, pero os LEDs permiten ter máis luz con menos enerxía. Entón todo o mundo dice, pero vamos a gastar menos enerxía. Non hai ni un exemplo en toda a historia da humanidade en que ter unha lámpara máis eficiente fixese que gastásemos menos enerxía. Sempre que inventamos unha lámpara máis eficiente, acabamos gastando rapidamente moita máis da que gastábamos antes. E hai registros desde a Inglaterra do século XIII, de canto se gastaba en iluminar as casas. Non hai nada que nos faga pensar que por meter LEDs imos a forrar enerxía, imos a forrar factura e imos a forrar luz. Globalmente, non pode aforrar na súa casa, falo así, cando facemos entre todos. Moita xente individual tomando decisiones sensatas pode dar lugar a unha catástrofe colectiva, e isto é un deses casos. Así que os LEDs solucionarán, pero non solucionarán todo. Curiosamente, a luz que debería servirnos para ir máis seguros pola rúa, moitas veces, por como a montamos nos concellos, fai todo o contrario. Non me refiro á seguridade de que alguén te atraque ou non te atraque. Esos estudos que hai demostran que non hai ninguna relación entre o nivel de iluminación das rúas e que teñas un problema de seguridade persoal ou non. Todos nos sentimos máis seguros con luz, pero as cifras non que estamos igual de inseguros. Todos os investigadores están de acordo en que os humanos temos medo de ir por sitios oscuros e todos os estudios feitos din que temos o mismo risco de que nos pase algo se o sitio está oscuro que se non. É un deses casos en que o risco real e a percepción de risco é diferente. Non me refería ahora á seguridade de non tropezar, de que non te atropellen, cosas dese estilo, non? Cando as cousas non se fan ben, a luz acaba sendo algo para ser vista ela e non algo que te axuda a ver. E estes son exemplos, algún é de Compostela e outro de outras vilas. Hai aquí un que puxen no medio que é o Faro de Lobo, que é o invento para o cal a humanidade pasará a historia das civilizacións da galaxia. O Faro de Lobo é moi importante porque será o símbolo da humanidade. Cando fagan o catálogo de civilizacións, este será o noso símbolo. Porque os faróis facemos para iluminar a rúa. E o farol globo, que ten esa especie de copa por debaixo, é un tipo de lámpara moi habitual que emite máis luz para arriba que para baixo. Cada vez que pos un farol globo, máis da mitad da luz vais a ser para donde non queres. Si varios miles de anos de historia consciente da humanidade deron lugar a isto como gran invento para iluminar as rúas, eu creo que pasaremos a historia das civilizacións da galaxia polo famoso faro globo. Aí tedes un deses fluorescentes de Fontiñas, os pasos de peóns. Si sodes peóns en Fontiñas ou condutores por aí, vos daredes conta de que eses fluorescentes que foron postos con moi boa idea para sinalizar os pasos de peóns non axudan. Fan todo o contrario. Fan que te perdas máis. Non sabes onde está o paso de peóns, ves luces por todos os lados. Si non iluminamos ben, podemos conseguir o efecto contrario ao que queremos. E hai xente que cando pensa en poñer luces, pon luces para ver as luces, non para que as luces te axuden a ver o mundo. Así que, un dos aspectos negativos que ten como estamos iluminando é que, a veces, ao non facelo ben, cegamos. E a luz, en vez de ser un medio para ver, é algo que nos oculta a realidade. Isto se arregla facendo ben, non é un problema da luz. O problema é que hai que facelo ben, sin máis. Aquí tedes outros exemplos. Iso de aí a residencia Monte da Condesa, eu traballo xusto encima. Ese é o comedor do Monte da Condesa pola noite, si collen os focos que teñen enormes e os collen de frente. Esa outra costumbre que temos no país é convertir as casas en faros. Na Illa de Ons pasan casi todas as casas. Son unos superfocos que están diseñados para estar así, iluminar a baixo, e a xente polos así. Para que se vexe. E casa deben iluminar, xa se sospeita que deben comer tamén. Ese é o restaurante do Monte da Condesa. Si encenden todos os focos que teñen pola noite, vos costará traballo ver ben o que hai no arredor. Se houvese alguén que quixese facervos daño ou roubarvos ou algo así, sería moi fácil esconderse en unha paisaxe así. Porque hai deslumbramento. Hai tantas diferencias de luz e sombra que en vez de ter máis seguridade tes o contrario. Isto é a Rua do Mesanto, isto é o meu barrio.
estou na parte do meu barrio con unha foto que saliu fea, non? Unha santa máis bonita que esa, por favor, non? Pero que saliu así. Fixadevos, si se meten luz de LEDs con moi pouquiña cantidad de luz, así, con pouca luz, e esa luz blanca, fría, a sensación é horrible. A sensación é horrible. Cando hai pouca luz, aos humanos nos gusta a luz cálida, a luz do lume, a luz da lareira. Esa luz fría, así nos gusta polo día. Porque esa é a luz que temos polo día. Pero polo día non é que teñamos esa luz, é que temos esa luz moita intensidade. Cando colles esa luz fría blanca e baixas o nivel de luz, se aquí en vez destas luces tuviésemos esa luz fría blanca, isto daría unha sensación de luz. E iso está estudado desde os anos 30. Aos humanos buscanos a luz cálida cando temos baixos niveis de luz. Non hai xente para todo, pero normalmente non faz unha cena romántica con dous tubos fluorescentes aquí, os ambelas, cousas así. Cando hai pouca luz, buscamos luz cálida. E iso é algo que se sabe desde os anos 30. O que está sucedendo hoxe é que sale moito máis barato producir e vender lámparas de LED que emiten luz fría. Porque se as LEDs emitisen luz cálida, iban a costar un pouquinho máis do que costan agora estas. E todo o mundo se está metendo a implantar luz blanco fría en lugares así. Hubo casi unha revolta veciñal en Carballo, hai un ano, porque o Concello cambiou de repente toda a iluminación, que era de sodio, destas lámparas laranxas, son acolledoras, teñen aquel, por unha luz así, fría e baixa. Se alguna vez comprades lámparas de luz blanca fría desta, que sexa para usar con moita luz, polo día, en sitios ben iluminados, sen luz moi boa para ter un lugar de traballo, pero non é a luz para a noite. Para a noite é mellor a luz que tedes aquí, por exemplo. Esta luz é fenomenal e é agradable e fai acolledor o sitio. Probablemente porque os humanos aprendimos a vivir nun planeta que polo día tiña moita luz como esa e pola noite tiñamos o lume, que é esa luz máis cálida. Cando as cousas se fan así, pois non funcionan. Isto é unha foto de Vigo, é unha foto, está na Wikipedia, de turismo de Vigo. Isto é outro dos problemas cando, claro, desde arriba, é un pouco exagerado, aquí lle meteron un pouco de Photoshop, non? Pero isto é outro dos problemas que hai cando non posa luz ben. Eu non sei se algún de vos anda polo mar, pero se algún anda polo mar e se pon a buscar agora as luces vermella e verde para entrar pola bocana de algún dos portos, xa pode ir tirando de GPS, porque vai ter moi difícil ver as luces para entrar ao porto. E iso é algo que pasa en Fontiñas, por exemplo, con esos fluorescentes e en outros sitios. A veces hai tantas luces nunha paisaxe nocturna que en vez de aclararte, te despista. Iso se arregla facendo a iluminación, non é que por usar teña que ser así. E estas son dúas viñetas que sacou Davila en Nadal deste ano e en Nadal do ano pasado. Eu creo a xente empeza a darse conta de que a veces se nos vai un pouco co tema da luz. Davila, que eu sepa, de contaminación lumínica en su vida, non? Pero a xente vai vendo que son un pouco exagerados, non? Coa cousa. É un problema mundial. Este é un mapa feito por un satélite da NASA, o satélite Suomi NTP, que lanzaron hai 3 anos, 4, justamente para mapear, entre outras cousas, canta luz emitimos pola noite. Fixaderos. Isto é un mapa, non é unha foto. Teñen uns sensores e van aí marcando a luz que emitimos. Aquí tedes Galicia, o píxel destas fotos son 250 metros. Ides a internet e o colledes e tal, veredes a farola que hai na vosa casa familiar e a que hai al lado. Podedes ver a zona de Porto. A zona de Porto é tremenda. Tremenda. Podedes ver toda a zona das cidades galegas e ali xa tedes arriba Oviedo, Gijón e Avilés, esta mancha que é Ponferrada e conocedes León, Salamanca e tal. Estos son datos do ano 2012 de emisións. Fixadevos que cada vez quedan menos zonas oscuras. E hai moita vida que depende de que haxa oscuridade pola noite. Cada vez quedan menos zonas nas que non se emita luz no país. Un pouco as que vos comentaba antes. Bueno, podría desmarcar outras aí, seguramente si escollerades vos, non? Pero temos moita mancha de luz.
falaremos logo un segundo do tema de afectación a especies. Os que empezaron a ver que isto era un problema foron os astrónomos, que se gastaran millóns e millóns de dólares en facer observatorios tan bonitos como o do Monte Palomar, a 20, 30, 50 kilómetros de cidades, e en 3 generacións, en menos de 100 anos, se quedaron para comerse os telescopios con patacas. A maior parte de grandes observatorios que nos enseñaron como era o mundo, bueno, ahora temos o Hubble e estas cousas, ¿no? E vehículos por Marte, pero a maior parte de telescopios que nos enseñaron como era o mundo, os que fixeron que moitos de nos decidísemos ser científicos e dedicarnos a cousas que teñen que ver con astronomía, están hoxe dedicados a visitas, a que a xente vaya a velos, porque xa non se pode facer nada desde eles. Esta é unha das zonas máis oscuras de Estados Unidos a principios do século XX. Hoxe, se os astrónomos de Monte Palomar collen o telescopio e queren ver algo, se encuentran con isto, mirando hacia a costa. Hoxe non poden xa ver o ceo. Ter un telescopio non te axuda a ver as estrelas, se isto está así, ves o laranxa do ceo e ves o mismo que ves, máis grande, pero ves o mismo que ves. Así que os astrónomos decidiron que había que chamar a atención a xente sobre o que estaba pasando, e foron eles os que hai 30 anos ou así nos avisaron de que había algún problema. Claro, todos nos decatamos enseguida de que iba a haber máis problemas, porque hoxe probablemente Van Gogh non pintaría esta noite estrelada ás beiras do Ródano, un cuadro que está pintado en un momento en que as cidades tiñan luz, Arles tiña luz, e en que as parellas podían pasear pola beira do río, pero ao mesmo tempo podían ver as estrelas, e ten aí unha osa maior preciosa pintada. Non me saiu inteiro, pero este é un cuadro do mesmo ano de Van Gogh, que é a terraza de Café Le Soir, e se veían as estrelas. Van Gogh, nunha das cartas que escribe ao seu irmán, contalle que este cadro pintou pola noite, que as luces que había pola noite. Se non é un cadro recordado o día seguinte, no que idealizaba moito. Na época de Van Gogh, podían estar sentados na terraza do casino, vendo as estrelas ao mesmo tempo que se tomaban algo e comentaban cousas sobre a vida. O problema que temos hoxe é que un montón de obras de artes plásticas e de literatura non serían escritas hoxe en día, non serían feitas. Hoxe, de duda, non escribiría os versos máis tristes esta noite, dicindo eso de que titilan azules los astros a lo lejos, porque non vería titilar azules astros ao longe. Pode poner laranxa ou quitar ese verso e poner outros. Hai un montón de cousas relativas ao ceo que hoxe perdimos. Se ledes o Quijote e ledes como facía Sancho para saber cantas horas quedaban para o día, iso hoxe está fora da experiencia de calquera de nós, non porque xa non utilizamos as estrelas, sino porque xa non as vemos. Se ledes calquera obra clásica, se ledes a Ilíada, a Odisea, todas as referencias que hai ao ceo e como usaban para navegar e para saber a estación e a hora, e como facían os sidonios e que fai Ulises para chegar a Grecia e como deixa a osa maior á esquerda, todo iso hoxe é unha experiencia que non podemos transmitir a xente máis xove das nosas casas, non porque non coñezan o ceo, sino porque xa non o ven. Vayan a onde vayan, van a ter difícil verlo. Aí tedes cifras oficiais do ano 2001. Prácticamente a mitad dos cidadáns da Unión Europea non podían ver a Vía Láctea en ese ano, para quedarnos con esta cifra. A Unión Europea de 2001. Vivían en ceos, como o noso de Santiago, no que por moito que queras, non o podes ver. O curioso é que a xente tampouco se comenta tanto, todos nos acordamos de como veíamos os ceos máis novos e de como vemos en alguna zona do rural, pero a xente non pensamos que sexa para tanto. Isto é un tema que a xente que traballa en recursos naturais estudiou e que traducido a veces se chama o síndrome da referencia cambiante. Resulta que hai procesos de deterioro que son tan lentos que, aunque son rápidos realmente, en un par de generaciones todo cambia, non nos decatamos deles. E hai un exemplo moi bonito de Lori McClanahan, que é unha investigadora que traballa sobre producción pesqueira, que vos quería poñer, non sei se o biche, son as fotos de Monroe County en Florida. É unha serie de fotos. En Florida teñen unha industria turística tremenda que consiste en sacar peixes de auga e despois sacarse fotos con eles, aparte de ir por as playas e todas esas cousas que se supón que fai en Florida se está por ali. E hai unha zona
na zona que dá xa ao Golfo de México, o condado de Monroe, onde a biblioteca pública tivo a moi boa idea de ir recollendo fotos ao longo de moitos anos. Unha das cousas que se fan é que en cada temporada, ou en cada semana, ou así, de turismo, a xente que saca peixes máis gordos da auga sae unha foto. E esa foto se garda aí porque son os que realmente conseguiron aí o másculo. Un galego ve isto e di que desperdicio, porque iso non me das comido nin en 700 familiares. Pero ali o facían así. E teñen fotos desde os anos 50. Entón, quería enseñarvos algunas moi rápido. Esta é do ano 58, podedes ver o tamaño dos peixes. A xente, según decía a investigadora, esta xente era xente normal, de altura, non eran baixos, era xente normal. Podes ver o tamaño dos peixes e as caras de alegría da xente polo trofeo que tuve. Vamos poñer algunas outras que recolectou. Este é do ano 68. Hai peixes todavía de bo tamaño e os pescadores están felices. A clave disto é que os pescadores están sempre felices. Este é do 79. Os peixes xa andan aí algo desfavorecidos, pero os pescadores siguen estando felices, son os que gañaron. Aquí tedes os orgullosos ganadores do 85, os da banda dereita están que se salen de orgullo, e xa podedes ver o tamaño da pesca. E cando esta muller que traballaba sobre recursos mariños foi ali a conseguir as últimas fotos no 2007 para publicar un artigo interesantísimo sobre como evoluíron as pesquerías en Florida, se encontrou con isto. Xa non cabía nin a xente, e eran das mellores. Claro, isto pasou en un período de 30 anos. E o que chama a atención aquí é que todos os que saen na foto estaban contentos. Pois co ceo nos está pasando unha cousa parecida. Estamos perdendo o ceo, pero seguimos razonablemente contentos. Non nos parece que sexa unha pérdida tan grande. Bueno, pois moi rapidamente, para acabar, quería comentarvos só dúas cousas, moi rápido, que xa non pasei. Unha é que, como vos comentaba, hai unha inmensa cantidade de vida animal que precisa da noite, e a noite é a escuridade, non é a noite do reloxo, é a escuridade. Se ti cambias as condicións de iluminación, cambias as reglas de xogo nos espacios. Isto é un sitio que podía ser calquera, é ao lado de Coroso, aí en Ribeira. Esa corredoira dá a ningún sitio, hai unha rocha, sai detrás e te caes directamente ao mar. Ese farol está encendido toda a noite, al lado de unha casa na que non hai ninguén e outra na que a veces hai berreñantes. Claro, hai moitos roedores que aproveitan a oscuridade. Os mamíferos sobrevivimos gracias á oscuridade, cando os dinosaurios estaban aí en plan zamparse todo o que veían por día. Hai moitos roedores que sobreviven gracias á oscuridade e moitas aves rapaces que se alimentan gracias a que ven mellor os roedores. Todo o que viva a 200 metros desa farola ten as regras de xogo cambiadas. As especies o cambian de sitio ou unhas están en desventaxa con respecto das outras. A cantidade de biomasa que atrae unha farola é brutal. E o problema non é que atraia moitos insectos, é que detrás veñen parte dos morcegos, pero non todos, porque algúns son quen de cazar no entorno das farolas e outros non. E se moven arácnidos, se moven réptiles. Cada vez que encendemos unha farola pasan cousas que hoxe estamos empezando a coñecer. E a última cousa que vos quería comentar é que hoxe estamos tamén empezando a entender que a luz pola noite ten consecuencias para a nosa saúde. Claro, ter que chegar aquí para darnos conta deso, pois xa é, pero nos estamos recatando diso. Resulta que hai ritmos do noso corpo que se poñen en hora cada día pola luz que recibimos ou pola oscuridade que recibimos. E durante moitos miles de anos tuvimos día-noite, día-noite, día-noite. Logo empezamos a ter lume. E logo empezamos a ter bombillas. Pero iso foi hai menos de 100 anos. Decía Edison que a luz das bombillas é máis sana que a luz natural. Edison tiña un pequeno conflicto de intereses entre a General Electric e o que hoxe sabemos. Pero hoxe sabemos que a luz artificial é igual de boa que a natural polo día. E que pola noite os nosos corpos o que piden é oscuridade. Non dormir con luz na habitación, non ter demasiada luz. Solo comentarvos, este é un dibuixo moi simplificado de uno precioso que fixo Ramón y Cajal, que durante os últimos 100 anos, 150 anos,
Pensamos que nos nosos ollos había dos tipos de células para detectar luz, un que nos servían para ver polo día e outros pola noite, pero que no ano 2002, levamos casi nada, descubriuse que hai outro tipo de células que detectan luz, e son as que nos din non sirven para ver, sirven para decirle ao noso corpo se de día ou se de noite. E cando pola noite encendemos luces, esas células derivan ao noso cerebro que está en régimen de día. Se bloquea a produción hormonal de melatonina e empezan a pasar cousas no noso corpo. Hoxe sabemos que encender luces pola noite e telas encendidas moito tempo todas as noites non é bo para o corpo. E que o máis natural, o máis sano polas noites é ter escuridade. Que un tempo de escuridade é bo. Nas horas centrais, non dormir con luz, etc. E, bueno, o único que vos quería comentar é que todo isto ten solución. As cousas negativas se poden solucionar facilmente con 4 reglas moi básicas. Simplemente iluminando aquilo que sexa necesario, iluminando cando sexa necesario, coa cantidad de luz que necesitemos e con luz de espectro apropiado. Es decir, polas noites con luz cálida. Porque esas células que lle digo ao noso corpo que de día reaccionan sobre todo a luz azul, a luz fría. Coas luces cálidas o noso corpo queda un pouco así engañado, se é de noite ou non é de noite. Por iso, se con isto acabo, no ámbito científico, a xente está empezando a falar seriamente de considerar a luz pola noite, a luz a deshoras, non a luz en sí, como dúas cousas. É un pouco así unha metáfora, pero unha é como un axente contaminante. A luz ten efectos negativos sobre o medio pola noite, e se a usamos debemos usala como usamos outros axentes contaminantes. Ten unha ventaxa, e que unha vez que pos ben a luz, a contaminación desaparece en unha fracción de segundo. Non é como encontrarte con kilos e kilos de mercurio ou metais pesados en algún sitio. Pero a luz pola noite ten efectos sobre o medio típicos dun axente contaminante. Distorsiona procesos biolóxicos, distorsiona procesos fisiolóxicos, interfire en poboacións, ecosistemas. E outra cousa que se está empezando a falar, porque a luz polo día en cantidades así intensas é moi boa, é que a luz respecto ás persoas se comporta de forma parecida a dun medicamento. É dicir, nos necesitamos luz polo día, e os científicos están moi preocupados porque polo día estamos metidos en interiores e nos dá moi pouca luz. Necesitamos luz polos ollos, non es polos morenos, luz polos ollos. Entón, polo día temos moi pouca luz e pola noite temos demasiado. Estamos facendo o contrario do que resulta que é bo. Despois de moito investigar, descubrimos que o que é bo é o régimen natural no que a nosa especie estuvo vivindo sempre. E como a luz pode agravar algunhas enfermidades, e iso xa se sabe, e ao mesmo tempo pode axudar a mellorar outras, e iso xa se sabe, e non falo de terapias alternativas, falo de ciencias estándar, ten características moi parecidas ao medicamento. Pode facer dano, pode afecta de forma diferente a distintas persoas. A conclusión é que a luz a deshoras, a luz pola noite, tanto en iluminación exterior como na casa, debemos usala pois sensatamente, sin agobios e sin angustia. Se alguén fuma, que se preocupe máis porque fuma. E se alguén se toma moitos ovos fritidos con bacon, que están riquísimos, que se preocupe máis por todas esas grasas. Pero a luz é un factor máis a ter en conta. E iso empezamos a descubrilo de verdade hai 10 anos, cando se descubriron as células exactas que lle din ao noso cerebro se de día ou de noite, analizando a luz que ve no entorno. E creo que me pasei bastante de trabajo por iso.